Me chama bastante atención que vostede acuda aos propios pregos de condicións cando son a propia Xunta de Galicia a primeira que os incumple incumprindo os prazos, sabe vostede que nunca había posibilidade de prórroga e se prorrogou un ano, os incumplen incumprindo as calidades contidas no prego e os incumplen por moitos outros motivos que xa temos trasladado nesta comisión e no propio pleno, co cual é bastante chocante que vostede, bueno, se ampare nos mesmos pliegos que vostedes incumplen. Pero ademais diso, precisamente agora, para rematar, vostede facía referencia ás funcións dos celadores e celadoras segundo os estatutos das institucións de servicios de seguridade social e unha, precisamente, desas funcións é a tramitación ou conducción sen tardanza das comunicacións verbais, documentación, obxectos, correspondencia e tamén deberán trasladar aparellos ou mobiliario. Está escrito pois nesa normativa a que vostede fixo referencia. Polo tanto, o que acabo vostede de evidenciar é que se lle retiran competencias aos celadores e celadoras contidas nas súas obrigas segundo os propios estatutos da Seguridade Social e se pasa a ser xestionados por unha empresa privada, unha mesma empresa que ademais xestiona as nosas historias clínicas que xa xestionaba no seu momento as de Pontevedra cando ordeu ese arquivo que vostedes xa coñece, a mesma empresa que vostedes lle encargaron todo o traslado, que a verdade foi bastante desastroso no novo hospital de Vigo, a mesma empresa que se está facendo cargo dos traslados pois de materiais, etcétera, etcétera, con bastante mal resultado. Pero ademais, vostede evidenciou unha falla de coñecemento, porque dixo aquí que, bueno, que os salarios puserán os que lle paguen según convenio, non sei se non o sabe ou non o quere dicir, que a uniformidade, pois que van con uniformidade adecuada, non é certo, non sei se vostede estivo xa no novo hospital de Vigo algunha vez, pero algúns sí que van, xa lle decía eu, cun polo e cun pantalón da mesma cor, pero outros van con roupa de rúa e levan as medicacións incluídos citostáticos na man en moitas ocasións. Non sei se vostede estivo e se os veu, e precisamente o que nos escandaliza e por eso facemos esta pregunta. Esas condicións non son normais na sanidade pública e ese traballo deberían de estar a facelo os celadores e celadoras públicas. Ademais, vostede fixo referencia a unha serie de ordes da Consellería que eu xa coñezo e por eso decía na miña intervención que a súa xestión é bastante mala, porque ao final están pagando doblemente por un servizo. Atendo, señora, lle pagan o persoal público e ao mesmo tempo a unha empresa privada. E obviamente tiveron que mudar a eses pinches, a esas persoas de categoría, porque non poden despedilos porque son persoal fixo, porque si poideran probablemente o tiveran fe. Cal é a tendencia? A tendencia é que vostedes non van repor ese persoal de celadores e celadoras que van a comezar as empresas privadas a facerse cargo dese traballo e, polo tanto, esa figura será extinguir. Xa sabemos que de entrada non os poden despedir porque teñen praza en posesión. Pero a realidade é que vostede non contestou absolutamente nada. Se acolle a lei, pero aquí estamos preguntando, se eu quixera acoñerme a lei ou ver o convenio colectivo, xa o vería, non pediría que viñera vostede aquí. Polo tanto, a súa obriga é contestar as preguntas e a realidade é que vostedes están eliminando un posto moi importante como é o celadores e celadoras que sí teñen formación, formación que evidentemente non se lle exixe ás empresas da subcontrata. Moitas grazas, señora Solla. No turno de peche ten a palabra a directora xeral de Recursos Humanos. Moitas grazas. Eu